nesta cuestión do sistema de xestión do residuo hai que facer algo tan revolucionario e tan antisistema como cumplir con a directiva europea e cumplir con a lei de residuos, simplemente. E hai que ser, hai que ter honradez e valentía para decirle a Gas Natural Fenosa que hasta aquí chegou o teu negocio que se propiciando durante estes últimos anos. Claro, este último punto parece que é moi difícil, porque isto da honradez no Partido Popular, claro, si vendes, haz unos regalos de la hostia, las eléctricas te solucionan la vida. Pero aquella es la principal dificultad. Porque mira aquí, o señor Varela, y sabemos que o que hay que hacer es muy sincero, no vamos a debatir aquí, que o primero es prevenir, después reducir, después reciclar, después compostar. Eso sabe hasta meu fillo, que está, ainda no está na ESO. Eso se ensina no colexo, eso faino calquera. A clave de esto, unha vez máis, é a corrupción, é o negocio, neste caso, dunha gran empresa eléctrica. E nada máis, a partir de aí, o resto é vestir o santo, é que non se quere facer. Ben, a pesar de isto, é evidente que alguna decisión afectou colateralmente, desnudou o modelo de Sogama. Alguna decisión tamén do Partido Popular, a eliminación das primas a renovables, tamén pode quitar certo negocio que non renuncia a gas natural, pero lleva por outra parte. Unha decisión do señor Feijóo para cambiar a clasificación da planta termoeléctrica de Cerceda, que vai a costar, a través dunha sentencia, 11 millóns de euros a todos os galegos e as galegas. E por último, a cercanía, no ano 2017-2018, do vencimento dos préstamos participativos que van a significar que hai que devolver 12 e 13 millóns de euros respectivamente, unhos préstamos participativos que xa o Consello de Contas reiteradamente denunciou como que eran lesivos para a facenda pública. Nada se fixo. Falaba de que hai que cumplir unha directiva europea. Eu tamén vou ler un informe da Comisión Europea que eu non podo estar máis desacordo en casi todo, pero que decía así: no habiéndose aprovechado suficientemente las actividades de prevención y reciclaje y una aplicación plena de la legislación, podría crear más de 54.000 empleos y aumentar el volumen de negocio en 5.700 millones de euros. Solo con una aplicación suficiente de la legislación actual. Eso é o que o Partido Popular ni siquiera é capaz de facer, cumplir coa súa legislación. Nos tamén vamos a apoyar esta proposición do Partido Socialista, ainda que creemos que incluso ca lei actual habería posibilidade de facer un modelo, de implementar un modelo diametralmente oposto. Con esta misma lei, con un plano de residuos que non sexa como actual, que incumple a legislación en varios apartados fundamentais, con outro plano de residuos poderíamos implementar outro modelo. Por lo tanto, para esta nova situación que lle vai a costar os galegos ter que pagar o 34% máis no recibo do lixo, hai solucións a curto prazo que temos aportado aquí, e hai solucións a verdadeira a longo prazo. As solucións a curto prazo son decirle a Gas Natural Fenosa: se che acabou o negocio, ampliamos capital, non devolvemos 25 millóns de euros no 2017-2018, rescindimos o contrato de suministro eléctrico, porque claro, Fenosa ten un contrato totalmente lesivo para os vindeiros 3 anos, gracias tamén a decisión tomada en maio de 2012 por o señor Feijóo, cando xa estaba era previsible un cambio na legislación da enerxía eléctrica que nos ata durante 4 anos a un contrato polo cal temos que pagar a enerxía eléctrica carísima. Esas son solucións a corto prazo que se poden tomar, son factibles e que o Partido Popular non quere. Simplemente limítase a trasladar o custe das súas decisións á cidadanía. E a solución verdadeira a longo prazo é a mudanza total do modelo. Os datos actuais son claros. Valorización, material total de reciclaxe, 10,5%. Eliminación por incineración, 56% dos residuos municipais. Eliminación por vertido, 35%, que van directamente ao vertedoiro da Areosa. A eficiencia energética da planta termoeléctrica, do 0,3, cando a directiva europea di que ata 0,6 eliminación e non valorización. É dicir, que hai que dicirle a xente, para que entenda, porque é moi difícil, moitas veces, este tema, hai que dicirle a xente, que
gastamos moita máis enerxía en forma de gas que le pagamos a Fenosa que a enerxía producida na planta de Cerceda. Fenosa ten un contrato de 41 millóns de euros de suministro de gas natural para queimar un lixo que non produce ni siquiera a terceira parte de enerxía que ali se consume. É así de sencillo. Hai un efecto tamén contaminante tanto da incineración como dos efectos derivados da centralización do sistema, que ten unha planta única en toda Galicia, por lo tanto, ten que andar circulando camións por todo o país trasladando os residuos. Tamén, a prevención e a reciclase son unha oportunidade para a creación de emprego e terían máis aforrado que a enerxía que se produce en Sogama. Debemos, pois, ir cara a un modelo baseado na prevención, na reducción, na reciclase, na compostaxe, creando emprego e reducindo a contaminación. Queremos decir unha vez máis que estas decisións que necesariamente terá que tomar o Partido Popular máis tarde ou máis cedo deberán de estar baseadas simplemente nos informes que reiterou a Unión Europea, donde, a pesar do intento de manipulación do Partido Popular, fai un informe demoledor e dá prazos tamén ao Partido Popular para que solucione. Unhos prazos que o Partido Popular despois presiona para que non se conquiran, para eliminarlos, pero nunca trata de buscar unha verdadeira solución. As solucións son fáciles. Non fai falta grandes estudios, grandes técnicos. Só hai que ter vontade de facer política para toda a poboación e non de facer política para o negocio dos amigos. Moitas gracias. Señor Sánchez, el Grupo Parlamentario Popular de Galicia, señor Varela.